aí onde che vemos. Se tes unha pista de baile aquí, é que a queima bailando. Ai, baile, baile, baile como está bailado, baile, baile. Una vez más, que dure este minuto 100 años más. Y si volvemos a vernos al menos una vez más, no te robaré los besos que no puedes dar. Decía Emérita, fáltame o bailarín. Neso estamos. Imos esta tarde de tratar que un compañeiro bailarín activo que lle guste viaxar chame o noso número de teléfono. Pero, Emérita, ti montas a festa soa. Sola. Sola. Tanto. Eu poño música na casa, cando me vexo con ánimo de marcha, como se suele dicir, poño música, poño-me a bailar. Aí está. É que nos dis, non, eu non bailo, eu salto de emoción. Salto. Si, bailar, como bailarina non son, pero salto, eu movo os pés, movo as pernas, movo os músculos. A música é unha terapia, Pois sí. Hai moitos psicólogos que... É como o que se rí. Aí está, O que se rí, move os músculos todos. aí está. A risoterapia. Agora, Exactamente. calquera te invita a ti a unha boda ou unha comunión. Que che pasou nunha Ai, comunión? meu amigo. Que che pasou nunha comunión? Ai, nunha comunión. Abríchelo o baile e pecháchelo ti. É pecheiro eu. É pecheiro eu. E o ritmo non... É o ritmo. Supoño que ata que che botaron fora. Non. Pasaches toda a comunión bailando. Bailando. Empezou o baile, serían as 6 da tarde. E acabou o baile ás 9 da noite. E despois ainda me puxen a contar chistes. Ou contos. Pasáchelo bomba. Ali con os chicos e unhas chicas. Estivemos ali contando contos uns cos outros. Eu pasei no bomba. É que ali estabas acompañada. Ali estaba cos meus nenos, Claro. que axudei a criar. E depois sabías que tiñas que volver para casa, estar ti só e dixestes, vou aproveitar. Exactamente. É que ben fixestes, Emérita. E pasei non moi ben. Eu non che vin nesa comunión, pero estou segura de que ibas guapísima. Porque eres unha muller que lle gusta ir á moda. Non hai máis que verche. Bueno, Vas moito de tendas. Vas moito por aí bichear as tendas de roupa, a feira. No, as feiras sí. Aí. As feiras. Eu non visto de etiqueta, non me fai falta a min etiqueta e a mí como gusta. É estar limpia, curiosa e ben arreglada. Eso sí que me gusta. Tanto na casa, como afora, como non fai falta vir á televisión para arreglarse un. Aí está, Emérita. Hai que andar ben sempre. Sempre. E se andas ben, tamén ti ao millor no teu interior senteste un pouco... Sinteste máis de outra maneira, ou como parece a min, non sei. Eu penso que se sintió de outra forma. Claro, veste no espello e veste de outro xeito. Exactamente. Combinas ben a roupa, vas á perruquería cando podes. Non sei. É tanto que combina ben a roupa. No, claro. Mira que ben se combinou contigo hoxe. Sen falar, Vamos,